O bloqueo contra Cuba es un acto de xenocidio. O bloqueo económico, comercial e financiero es o elemento central que define a política dos Estados Unidos para Cuba desde hai máis de 62 anos. Os efectos desta guerra non declarada contra a economía, a sociedade, a vida cotidiá e os sueños de progreso de máis de 11 millóns de cubanas e cubanos non cesaron nin por un día. Máis do 80% da poboación da isla só coñeceu unha Cuba baixo bloqueo. O resultado deste conxunto de censuras e ameazas contra os tratos do goberno cubano co resto do mundo deixaron un ronsel de perdas de contratos, relacións comerciais estragadas e débedas e demoras en envíos e entregas de mercadorías, entre outros danos para a economía e a vida diaria do país. Biden, aprende! Cuba non se vende! Cuba vai! Cuba vencerá! Cuba vai! Cuba vencerá! O bloqueo é unha violación do dereito internacional. É un nefasto recurso de forza contra un povo soberano que ten probado a súa vontade inequívoca de autodeterminación. O goberno máis armado do mundo rodea unha isla do Caribe sen grandes recursos. Máis grande é a razón de Cuba. ¡Viva Cuba socialista! ¡Viva!